Nos límites de Galicia, a Serra dos Ancares álzase con bellas montañas e profundos vales. Durante séculos, esta barreira natural debuxou de forma implacable a fronteira entre Galicia e o resto de España. Todos aqueles que desexaran entrar na nosa comunidade debían atravesar esta dificultosa serra, algo que contribuiu a que Galicia se convertera nunha das zonas máis illadas de España. Co tempo, o home, grazas ao seu enxeño, logrou facer fronte a estes xigantes de roca, fendéndoos e atravesándoos con aceiro e cemento, dando lugar ás estradas e ferrocarrís que hoxe nos comunican con toda España e Europa. Grazas a estas liñas que atravesan todo o noso territorio, Galicia abriuse e creceu á par que o resto do mundo. En pleno século XX aínda existían zonas invictas ante o progreso, alleas por completo aos avances da civilización moderna. Unha destas zonas foi precisamente os Ancares. Neste lugar de infinitas lendas ocultouse durante séculos unha cultura extraordinaria na que aínda sobrevivía a verdadeira esencia da nosa tradición. Unha terra esquecida e ignorada por unha Galicia que tiña a mirada posta máis aló das súas fronteiras. Neste lugar apartado tivo lugar unha fermosa historia de amizade entre persoas de mundos moi diferentes. Un encontro que cambiaría para sempre a vida nesta serra. O comezo desta historia sitúase no verán de 1966, cando un grupo de estudantes da Universidade de Santiago de Compostela viaxaron ata os Ancares coa intención de pasar uns días de acampada. Un deses estudantes era Juan José Vázquez Varela, máis coñecido como Coco, hoxe catedrático de Prehistoria na Universidade de Santiago de Compostela. Estaba no Colexio Maior Rodríguez Cadarso, hoxe, daquela Generalísimo Franco, e decidimos un grupo de compañeros do colexio facer na Semana Santa de aquel ano unha excursión á Serra de Ancares. Falamos ca dirección do colexio, que foron moi amables, e nos proporcionaron os medios para ir á lada de acampada. E estivemos de acampada durante unha semana ou 8 días. Ese foi o inicio da expedición. Cinco estudiantes que íbamos a ver unha parte do país que non conocíamos. Cando chegaron alá, os xoves estudantes atoparon un mundo que todos eles crían desaparecido. Aquela serra de apariencia inhóspita estaba habitada por varias aldeas completamente illadas, nas que os veciños carecían dos recursos básicos para poder sobrevivir. A razón principal deste illamento era a inexistencia dunha estrada que os puxese en contacto co mundo exterior. Unha situación que parecía máis propia da Idade Media que do século XX. Indignados ante a situación daquelas xentes, os estudantes decidiron poñer en marcha unha iniciativa para axudalos a combater o seu illamento. Como algúns problemas que detectamos ali eran de tipo médico, pois a solución foi falar con médicos novos, recén licenciados, e estudiantes do último curso de medicina, ir polos laboratorios e farmacias pedindo fármacos e facer unha expedición durante o brau co obxectivo de tratar as enfermedades que a xente ali non trataba por alojamento a que estaban os centros médicos da zona. Para levar a cabo esta iniciativa contaron coa axuda do crego daquela parroquia, Roberto Cea. Este sacerdote, moi novo, levaba pouco tempo nos Ancares, pero era xa un veterano na denuncia da terrible situación dos seus fregueses. Cando cheguei, lógicamente non é igual ver as montañas desde lexos que haberse metido nun territorio concreto. Entonces, cheguei ao último pueblo despois de andar hora e media de camiño, casi 2 horas. Cheguei á casa rectoral, que era unha casa sencilla, humilde, e desde ali, desde a rectoral, víanse todas as montañas rodeando a casa. E pareceume, tuve a sensación de que estaba como no fondo dun pozo, e que miraba para o brocal, que eran as montañas que rodeaban a casa, e parecíame que nunca podría salir dali. E xa empecé de contado a cavilar que se podría facer para vencer aquel aislamiento. Falo ca poboación, explicolle quenes éramos, o que queríamos, dounos albergue, e entón, durante algunhas das expedicións, non en todas,
Dormíamos e comíamos na súa casa e estábamos ali. E recordo que invitei a un ou dous médicos a vir, dixen o que veñan ou dous médicos aquí, aloxanse na miña casa e tal. Entón, de aquí fan un pouco de medicina social, non? O gran problema foi que en vez de vir dous, viñeron uns 6 ou 7, claro. E vivimos aí na Rectoral, en sacos, dormindo no piso de cemento, ali no comedor que había na Rectoral, que nin era Rectoral, nin era nada, era un casucho. E ali estuveron cerca de 20, casi un mes. E foi unha experiencia moi gratificante, a de vivir integrados e ademais de poder disfrutar da persona de don Roberto, que dai se estableceu unha amistade realmente moi forte. Tiñan unhas ilusións tremendas por chegar os seus remedios á xente. De feito, eu creo que había auténticos milagros, porque unha inyección de penicilina que poñían prácticamente era casi unha resurrección, sanaba a xente, non? Naquele momento éramos, a mairande parte dos estudiantes, éramos moi solidarios e moi dispostos a movernos contra a injusticia. Non había intención política, teníamos que facer denuncias sacando na revista Mundo Social, non. Isto era unha labora de axudar a xente, porque era xente, e máis nada, non? Sen embargo, aquelas misións estudiantís non foron abondo para mellorar a situación dos ancareses, pois aínda seguían illados do mundo exterior. Era necesario que todos os galegos tomaran conciencia da terrible situación na que se atopaban os seus compatriotas, polo que Coco e Roberto Cea decidiron levar a súa historia aos xornais. O elixido foi El Ideal Gallego. Un día chamei por teléfono, e saliu Enrique de Arce, e expliquei, mira, son un profesor de Santiago que coordina un equipo de médicos que ímos alá a atender a xente e facíanos falta cartos para pagar a viaxe. Falei con el por teléfono, efectivamente, estivemos unha non moi larga conversación e díxome que había unha zona en Galicia que estaba completamente illada e marxinada, que vivía nunha situación de verdadeira pena, non? E preguntei, que hai que facer? Dice, home, había que informar do mal que se vive ali e de que como está eso abandonado, ninguén se preocupa desa xente, non? Habría que facer unha cosa, levarlles vitaminas, levarlles médicos e medicamentos. Digo, pero eso onde se consigue eso? Ti estás falando cun periodista, non cun médico, ni cun propietario de laboratorios farmacéuticos. Onde vamos a conseguir eso? Dimos con Enrique por unha cuestión. O director do Ideal Galego, no xornal no que el traballaba, era Bocelo, o famoso xornalista de Llano. Un home bo e xeneroso, que teña moita sensibilidade social e moita habilidade para nun mundo non que non se permitían moitas protestas. Sempre no fondo dos seus artigos había unha proclamación da dignidade humana, digamos, unha reivindicación dos dereitos das persoas. Axudaba moito os pobres, os indigentes, tiña un fondo no periódico no que pedía cartos e axudaba a xente que non tiña posibilidades, ninguna posibilidade económica. O mundo dos ancares era algo que do que o meu pai falaba con frecuencia na casa. El falaba do que lle contaba o seu amigo José María Castroviejo de cando el iba a cazar aos ancares, e me contaba como unha xente seguía vivindo en Galicia nunhas condicións moi similares ás que poderían ter vivido na Edade Media. Plenamente concienciado, Pedro de Llano decidiu encargarlle a Enrique de Arce a realización dunha minuciosa reportaxe sobre a terrible situación dos habitantes de Donís e Piornedo, co obxectivo de que os galegos estivesen ao tanto da tremenda injustiza na que vivían os seus paisanos. Efectivamente, acordamos, o director acordou que fora eu ali a estar nos ancares durante entre 7 e 10 días e que informara de todo o que pasaba ali, que interesaba falar dese tema. Que o Ideal Galego poñía os cartos para que pudiéramos acceder ali e en troques mandaba a Enrique de Arce con nós durante eses días para que fora facendo unhas crónicas día a día daquele xornalismo. Para levar a cabo a expedición, Coco encargouse de reunir a estudantes voluntarios da Facultade de Medicina. Pola súa parte, Bocelo pediulle aos seus lectores que contribuísen no que puidesen. Empezaron a chegar medicamentos os máis necesarios, como aspirinas, optalidones que había entonces, moitas caixas de vitaminas, equipos pequenos para curar primeiras feridas. Coco e Enrique marcharon cara aos ancares co coche cheo de medicinas e alimentos.
Sen embargo, levar toda esa axuda ata a parroquia de Donís non ia ser nada sinxelo. Estaba duramente marxinado, non había nada máis que unha pista de macadán pequena, estreita, xa de curvas, que chegaba hasta un lugar que se chama de Grada, e ali esperaba xa o crego, o padre Cea, con 2 mulos. Eles viñeran cargados do laboratorio MER de Santiago con moitos miles de pesetas, moitas docenas de miles de pesetas viñeron cargados. Medicinas que repartiron eles e que logo quedaron ali en depósito, que se iban dando a quen as necesitaba. Metimos todos nas alforjas dos mulos e marchamos xa cara a Donís a pé polo monte. E había xa que ir costa abaixo, costa arriba, entre pedras soltas e crollos, e levaba horas e horas. Entón, salir aquí a 7 da mañán e chegar alá a Donís ás 9 da noite, pois era un horario bastante bon. Metendo por medio, pois uns 20 km a pé. Despois de longas e duras horas de camiño, cargados coas medicinas, Enrique de Arce, Coco e don Roberto Cea chegaron por fin á aldea de Donís. Naquel momento, Enrique entrou en contacto coa situación daquela xente. Tiña moita vida, eu teño na memoria que había 80 veciños, e uns 13 nenos vivían daquela en Donís, que quedan moi pouco xa hoxe, non? Pero claro, cando vou a Piornedo é cando me leva gran sorpresa. Aquilo sí que me pareceu África. Eu creín que chegaba a África. Digo, onde me metín eu? Pero isto que é? Casas primitivas, sen auga corrente ou electricidade, ausencia de teléfono e calquera aparello moderno, instrumentos e ferramentas feitas a man e, sobre todo, moitas enfermidades. Así foi a poboación que descubriu Enrique. Eu pregunteime, claro, como é posible que na Europa desenvolvida, que xa se vivía entonces, a Europa das rexións e dos mercadores, estábase a falar de todo eso, podía haber dentro de Europa, porque Galicia é Europa e os Ancares son tamén de Europa, lóxicamente, podía existir tal discriminación. A principios do século XX, finais do século XIX, Galicia tiña unha poboación elevada, máis elevada que outras zonas de España, comparativamente, non? Por lo tanto, zonas que, se trasladáramos á actualidade, pois dificilmente se poboarían, pois daquela se poboaban porque se aproveitaba todo as oportunidades que daba pois a natureza para obter un sustento, e por lo tanto pois houbo ese crecemento desa poboación nesas zonas onde as condicións de vida eran tan complicadas. Ao día seguinte, a expedición completouse coa chegada dos estudantes voluntarios que comezaron de contado a pasar consulta aos veciños. Nada máis chegar os médicos, e de seguinte xa había unha gran cola diante da porta do cura, pero unha cola enorme, hasta viñan nenos e todo. Había a necesidade máis urxente eran os antibióticos e balsámicos, e depois tamén un pouco tamén de vitaminas, e depois tamén había unha cousa, unha enfermedade un poquinho generalizada que era a do bocio debido á falta de iodo na auga e tal. O bocio era unha cousa bastante característica das zonas da montaña. E alguna xente tía tan desenrolado que hasta levaba unha cintiña ao pescozo para terminar do bocio no seu sitio. Raquitismo tamén había, nacían rapaces moi mal por falta de nutrición, de unha buena nutrición. Comida tiñan, pero non era a comida sana e variada que hai que tomar, non? Presentouse outro caso dunhas xemelgas ali de Robledo, que estaban completamente desnutridas, que tamén foi un bon traballo dos médicos que localizaron gracias ao padre Cea, que lle dixo aos pais: mañán vamos a estar despois da misa todos no atrio da iglesia de Donís, ide ali coas pequenas para que os médicos as miren. E cando as viron, dixeron inmediatamente a Lugo. Don Enrique de Arce foi o que nos levou no coche a Lugo xunto con meus pais. Bueno, miña irmá non se salvou porque, bueno, estaba máis enferma que eu, pero eu afortunadamente sí que me salvei. Esa estadía dos rapaces ali, dos doutores ali, foi unha cousa. Vían en eles unha reencarnación dun ser superior. Pero aquelas medicinas eran inútiles cando se presentaban casos de gravidade, como unha fractura, unha enfermidade avanzada ou un parto. Naqueles casos, os habitantes daquela zona habíanse obrigados a trasladar o doente ata a vila máis próxima, atravesando kilómetros de monte a pé. Se había un enfermo grave, pois supuña que había que ir a buscar ao médico, tiña que vir ao médico,
ir a pola botica e traer as da botica. Nunha urxencia, como menos 24 horas. Hai un embarazo difícil, hai un parto xa inmediato, hai unha hemorragia ou que sea tal, e había que sacalos en parihuelas hasta 4 e 5 horas. 4 e 5 horas. Ainda hai os camúas, unha silla que se ata na bestia, na caballería bien atada e había que leválas, porque non había carretera, ni había nada. Eso non había como se podía. Entonces aquelas levadas de 70 centímetros a 1 metro impedíannos, o sea, había que salvala con marañóns, había que salvala con moitas dificultades e moitas veces o intento de achegar un enfermo ao hospital pois era fallido porque xa sucumbíamos naquele intento, claro. Había, eu creo que unha selección natural. Eso notouse, me parece que os mesmos médicos o dixeron no seu día, que estaban vendo que o rapaz que era forte, non forte de músculos ni nada, sino que tiña unha boa saúde, unha saúde forte, resistente, chegaba a adultos. Sen embargo, moitos quedaban no camiño como consecuencia da alimentación. Unha selección natural. Así de salvaxe era a vida nas montañas galegas. A primeira impresión foi forte. Sin embargo, 2 ou 3 días despois, eu dinme conta que era un lugar fermosísimo, que era un dos sitios, dos lugares máis bonitos de Galicia. Non só os povos que había ali, senón tamén a paisaxes. As paisaxes, ese paisaxe suave da montaña, da Serra Luguesa, con montañas moi romas, montañas xa moi erosionadas, antiquísimas, é unha parte da terra moi antiga, Galicia en xeral, pero sobre todo esa serra, aqueles vales profundos, cheo todo de árbores centenarios, preciosos árbores de todo tipo. Hai unos grandes avisedos, zonas frías en las que el acebo se da magníficamente, hai grandes robledales, están los carballos mejores de Galicia, y donde sabían, muchos de ellos que se habían cortado quizá injustificadamente, por cuanto debían de ser ejemplo del patrimonio forestal de Galicia y que sirvieron para modernizar los ferrocarriles españoles. Pues salieron de los Ancares cientos de docenas de traviesas para estos medios de comunicación. Había inmensa fortuna naquela zona. O que pasa que a xente non supo explotarla, regalarla. Xantes e Vilarello e Robledo, se hubieran explotado a riqueza que tiñan, eran os pueblos máis ricos da provincia de Lugo. Había robles de 60.000 pesetas, que é o que valía unha casa en Barcelona entonces. Digamos, en Lugo. Por 60.000 pesetas comprabas un piso. Sacaron miles y millones de toneladas. E o pueblo quedou tan pobre como estaba. Durante máis dunha semana, Enrique de Arce integrouse naquela poboación marxinada, falando cos veciños e fotografando o día a día da vida na serra ancaresa. Bueno, teño que dicir tamén que non só había carencias no sentido de carreteras, de servicios médicos e sanitarios, tamén había outras moi graves, como por exemplo, luz eléctrica. Alá por os anos 30, en varias aldeas chegou a haber electricidade, porque nun muiño poñían unha dinamo e lle proporcionaba enerxía eléctrica. Movíanse coa corrente das aguas, os tiñan os arroyos colocados, os instalaron eles. Iso dáballes corrente continua, pero moi débil, non só débil, sino moi pouco estable, non? E tiñamos unha luz, pois, de 4 casas, que cando viño este tempo, outono, empezaba a caer a folia dos árboles, se nos atrancaba a turbina, e a luz nos íbamos quedando sin luz, hasta que nos quedábamos totalmente sin luz, porque faltaba agua, Malia as súas miserias, os veciños de Donís sempre levaban un sorriso debuxado na cara. Para eles, a ignorancia era a felicidade. Era e é unha xente hospitalaria, aberta, amable, faladora, e nunca nos encontramos como estranos. Sempre nos sentimos como na casa. E cultivamos con eles un vencello de empatía, de simpatía, de amistade, que dura até hoxe en día. E ademais, cando un fai un traballo deste tipo, ou foi tamén un traballo de estudio, eu aproveitei para fazer a miña tesina, pois se crea un vencello, un vínculo entre o estudioso e o estudiado, e iso xa non se borra para nunca se máis. É unha xente enormemente xenerosa, moi hospitalaria, e ademais con un sentido moi desenvolvido da solidariedade. Non sei se por obrigación,
como consecuencia da marxinación na que vivían ou porque era xa por carácter. Eu diría que é carácter deles, non? Todos éramos un e un éramos todos, o sea, se compartía todo, cando un choraba, choraban todos, en fin, era unha familia, non era un pueblo, era unha auténtica familia. Non eran infelices, e non eran infelices porque non tiñan referencias, faltabanlles referencias, que referencias, por exemplo, pois ter un televisor ou ter todo o mundo un aparato de radio na que lle están falando de carreteiras, de médicos, de profesores, de escolas, de xoguetes aos nenos, de adiantos. Non o recordo malo, como non conocía outra cousa, se houbera unha televisión que tú veis outras cousas, pois entonces, ostras, eu quero aquilo, pero eu só sabía que había algo fora cando viñan uns tíos que estaban fora e nos contaban. Se dicían o que había, digo, bueno, pois eu estou contenta aquí. 1968 foi un ano de grandes cambios en toda Europa e en todo o mundo. Un ano no que o home fixo realidade os seus maiores soños e tamén os seus peores pesadelos. Acontecementos aos que os habitantes de Donís eran totalmente alleos. A falta de comunicación que tiñan eles, porque ali pois non chegaban periódicos, non había televisión, lóxicamente, porque non había electricidade, non había teléfono, que tamén era outra cousa importante, ningún teléfono en toda a serra. Outro problema tamén era o correo. Ali non se enteraban de nada porque as cartas tardaban 5, 6, 7 días se non había neve. Mentres o mundo avanzaba social e tecnolóxicamente, na remota serra dos Ancares os seus habitantes saían adiante cunha precaria economía de subsistencia. Na cuestión económica vivían con austeridade, tal como ahora parece que vamos vivir todos, ¿no? Vivían con austeridade e con moito traballo. E non podemos calibrar ben as cousas porque, en xeral, dende moi antigo, o labrego tendeu a ser autosuficiente. E solamente cando produce un excedente amplio é o que leva a feira e intercambia, non? Entón, en moitas partes de Galicia, o ideal era a autarquía económica. Cada un traballaba para a súa casa. As casas ali se comía e se traballaba da súa casa. Cada un tiña as súas terras, as traballaba, botaba as patacas, botaba o pan, todo o proceso que ten, hasta recollelo, e ali non había folgazas, ali había que traballar todo o mundo. Que pasa? Que eles necesitaban pois ter cartos por se tiñan que ir ao médico, por se tiñan que comprar unha medicina, bueno, e para comprar tamén un pouco de roupa, de cando en vez que os compraban nas feiras, en Becerra, en Navia, e incluso tamén a veces baixaban a Vega. A zona de León hai unha feira importante daquela, que se chama a Feira dos Pin, que viñan os vascos a comprar os bois, e me acordo que aquí os bois se preparaban bien, o sea, iban incluso en... había case competencias, rivalidades de competitividade, en el sentido a ver quen presentaba a mellor parexa de bois. Os bois cuidábanse mucho, desde xaneiro hasta setembro, e en setembro se levaba a parexa, viñan os bilbaínos comprar. E se eran bois, comprábanos eles e pagábanos máis. E se non eran bois, había que vendelos a quen pudese. Para poder subsistir durante todo o ano, era necesario que todos os habitantes de Donís puxesen o seu grao de area traballando, incluídos os nenos. Quero dicir, aquí sempre houve un problema xeral, pero a nivel de toda Europa e das clases sociais, que estaban un pouco apretadas pola economía, que o fillo, en cando se convertía en capaz de producir algo, xa entraba nesa produción, non? E moitos fillos de obreiros iban deixar de ir á escola enseguida para traballar de obreiros. Moitos fillos de mariñeiros tan pronto deixaban a escola para ir de mariñeiros. Pois que pasaba un pouco mesmo. Decir, cando chegaba a época de traballos do campo, vacío total na escola. Había moi poucas escuelas. Iso no ámbito da educación. E foi cando se conseguiu que se creasen 3 máis. E un servidor, pois tamén arranchei con unha escuela, que se fixa ali un local de escuela, e estuve pois, os 6 anos dando escuela, incluso pois, a parte dos nenos que tiña pois, casi 40, pois, tiña a campaña de alfabetización cos maiores. Porque había escuela 2 meses al año, enero y febrero, porque estaba cubierto de nieve y no se podía hacer otra cosa. Y yo he tenido mucha suerte que yo podía ir los 2 meses, pero una mayoría no podía ir los 2 meses, porque si eran muchos de familia en casa, muchos hermanos, había que compartir, un mes iba uno y otro mes iba otro. Desde algúns que eran pequeñajos que iban e se dormían porque se puñan así aí aburridos mentre nos explicaban os grandes, se quedaban dormidos, e desde o que tiña 15 ou 16 anos, que xa iba fora de, como dice outro, fora de horario escolar,
Yo nunca he ido a la escuela de un maestro titulado profesional, era siempre un señor del pueblo que sabía un poco más y se dedicaba esos 2 meses a enseñar algo para que el día que puedas salir de casa, que supieras leer y escribir un poco para saber por dónde ibas, para poder escribir una carta y matemáticas, y aí se terminaba todo. Éramos aí 2 pueblos con 3 veciños en cada pueblo, había 5 padres que tiñan fillos e entre todos pagaban yo mellor algo a aquela persona que viña e chamabanlle profesor, pero non era. Salíamos da escola e logo íbamos lógicamente pues, a coller castañas, ¿no? E a coller patatas e a ir delante das vacas cando íbamos a labrar, a arar co carro. O traballo sí que era duro, escocía moito ter que levantarse cando nos chamaban para ir a traballar, porque non había tractores, había que ir a arar, había que ir sacar patacas, había que todo isto. E eu sabía que non era moi traballadora, que me escocía moito aquilo, pero tiñas que ir. No verán de algunhas aldeas xuntaban todo o gando e levaban allí as vacas as brañas altas da serra, e ali iban os rapaces e quedaban ali varios días con elas, sobrevivindo como podían, non? Bueno, ali o tema era que se o pueblo estaba baixo no valle, a montaña, a braña, sempre está nos altos. Entonces, cando terminábamos a jornada de traballo, tiñamos que ir a xuntar, a facer a xuntanza do ganado ali, para leválo para a mallada, para o campo onde dormían. E ali había unha pequena cabaña feita por nosotros, de pedra, paus e tapada de terrois, de erva. E ali dormíamos pola noite. As noites ali a cantidad de veces que ulaban os lobos. Había veces, ali había moito ganado na campa e había os bois que cando oías o lobo por aí ao redor empezaban a burdear os bois, e cando empezaban a burdear os bois sabíamos que estaba o lobo cerca. Se alguén tiña unha escopeta, salías fora e pegabas uns tiros e desaparecían. O problema viña que a leña que tiñamos ali chegaba un momento que se nos acababa de tanto queimar leña. E había que ir ao medio do monte para buscar leña. Imagínate no medio do monte 4 críos e que tiñamos que ir a buscar leña. Quen era o guapo que se metía ao medio do monte estando os lobos en 2 zonas ao rededor, pois xa te podes imaginar. Malia a súa precariedade tecnolóxica e económica, os ancareses posuían unha sorprendente adaptación ao seu entorno. Daban a impresión de estaren conectados a unha natureza que coñecían á perfección e da que obtiñan todo o que precisaban para poder sobrevivir. A gran sabiduría que tiñas ali que non reconocías, no? Que dices, mira a sabiduría que tiñan os meus antepasados, esa conexión tan profunda que tiñan ca naturaleza, eles sabían perfectamente cando iba a chover, cando iba a dar o sol, cando iba a facer un inverno moi duro, cando non iba a ser tan duro, cando iba a estar un verán que iban poder a recoller a cosecha moi ben, cando non, e eles non tiñan ningún aparato sofisticado para saber que tempo iba a facer, porque non había nin tele, nin había radio, nin había absolutamente nada, non? A proba deste coñecemento do entorno eran as pallozas, unhas construccións perfectamente integradas e adaptadas ao duro clima da montaña. A súa estrutura puramente artesanal sorprende aínda hoxe a todos os estudosos da arquitectura. Os arquitectos caímos na desgracia de entender que a arquitectura só se percibe coa vista e a arquitectura percíbese con todos os sentidos. Ali dime conta deso. Na mañán, ao despertar, dormindo na palla, as galiñas empezaban a moverse, o can movíase pola palloza, e uns pasos da muller da familia que iba a prender o lume, empezaba a oler o fume do lar. E pouco a pouco a vida iba nacendo na palloza, en aquela penumbra tremenda, en aquela oscuridade tremendo, aquelo iba nacendo a vida. Ali dime conta de que na arquitectura había que estudiar moitas máis cousas das que nos estudiáramos. Están moi ben diseñadas no sentido de que está unha zona moi fría e además de moito vento. Ali hai ventos que chegan aos 120 km por hora. Entón a palloza está diseñada de forma que é elíptica, ten unha planta elíptica e así sirve para cortar o vento. E despois incluso o diseño xeral fora podía chegar a ver a temperatura de 10 grados baixo cero e dentro de 14 sobre cero. Por qué? Bueno, porque a palla é un aillante térmico estupendo. Depois está o calor dos animales domésticos, o calor das persoas.
E a maiores está a fermentación do esterco dos animais, o mantillo, que somedímolo e chega aos 40 grados no proceso de fermentación. E entón, durante o brau, resulta unha vivenda fresca. E durante o inverno, resulta unha vivenda quente. O sea, que está moi cerca, e ademais utilizando a enerxía dali, non de fora. Hai xente que deixou a palloza, e pasou a Casa Nova, e a Casa Nova, pois sí, está moi diseñada, moi moderna, pero teñen que empregar o gasoil, e ademais xa están acurralados na habitación. Seguimos sendo animais de espacio aberto, de contacto con a natureza. E o vivir nun ambiente totalmente deshumanizado, unha habitación pequena no piso 49 dun rañaceos, é antinatural. Despois de pasar unha semana engaiolado con Donís e as súas xentes, Enrique volveu a Santiago para dar a coñecer a súa experiencia. Durante varias semanas, el Ideal Gallego publicou as súas crónicas na Serra Ancaresa. A acollida das mesmas foi espectacular. Aquelas crónicas non só tiveron repercusión na rúa, senón tamén nos despachos da administración lucense. Carecía de carreteras, carecía de agua, de luz, de teléfonos, por supuesto, de escuelas, y que el libro de Enrique Darce fue un revulsivo para que se prestara prácticamente por vez primera atención masiva y extensa a toda la comarca de Ancares. Despois da publicación das reportaxes, Enrique continuou visitando en numerosas ocasións os veciños de Donís, onde era considerado un máis. Os festivos e os domingos despois da misa, o atrio da iglesia de Donís, por certo, unha iglesia moi interesante, moi bonita, era unha especie de ágora de todos os veciños, viñan de outras aldeas tamén a decir, a escoitar a misa, a seguir a misa ali, non? Facía fotos ali dos nenos e da xente. De repente empezaron ali un pouco rapaces a acercarme. Meteronme nun corro e preguntáronme de onde viña eu, non? E lles dixen a verdade, pois veño dunha cidade moi bonita que está ali no chamase a Coruña, e que está ao lado do mar. Entonces, cando pronunciei a palabra o mar, empezaron a interesarse moito polo mar. Preguntei se coñecedes o mar, dicen, non coñecemos. Bueno, de repente empecé a pensar, digo, por que non levamos os rapaces a Coruña para que vexan o mar, porque non coñecen o mar, polo menos que lo vexan. Comentei isto ao padre Cea, pareceulle moi ben, dice, pero claro, quen sufraga esa expedición? Era unha expedición complicada, non? E lle dixen, pois mira, vou falar co periódico, co director do periódico, que é un home moi interesado por estas cousas, e, pois, se conseguimos, pois, xa buscaremos nosa financiación da expedición. O Celo tiña moito poder de facto, como persona honorable e home recto, pois tiña un gran prestixio, incluso ante autoridades que ás veces non lle gustaba o que facía, pero facía con moita elegancia, entón apareceu como unha cousa positiva, en vez de como unha cousa de propaganda nenos marxinados na serra de tal, pois aparece como os nenos de tal veñen a ver o tal, e os nenos de tal veñen a ver a escuadra e veñen a ver o tal. Entón empezouse a mover unha solidariedade en todas partes tremenda con isto, non? A xente escribía cartas, chamaban por teléfono, que lles parecía moi interesante traer esos nenos e nenas a Coruña. Tuvo que lograr dinero suficiente para alquilar un autocar y llevarlos a La Coruña, buscar alojamiento. Fue una labor muy difícil, y más en un tiempo de precariedad económica como eran los años 60. No verán de 1969, 50 nenos dos Ancares saíron das montañas na procura de algo descoñecido para todos eles: o mar. E viñan moi ben vestidos todos de domingo, claro, non? Porque viñan a cidades, viñan moi ben arropadiños, os levaron todos, uns subiron nunha camioneta de Eduardo, foi nos buscar ata os Cabaniños e subirnos na camioneta, e outros chegaban a cabalo, outros a pé cos pais, as nenas, ata Becerreá. En Becerreá formouse unha ringleira de coches que ocupaba casi toda a calle principal, de principio a fin. Chegamos a Becerreá, que é o pueblo antesala dos Ancares, e ali, pois claro, aquela hilera de coches, todos co seu cartel ali de Operación Ancares, con uns altavoces ali anunciando, pois claro, aquilo, a ver, non reaccionas, non che parece, non sabes, non o asimilas, é algo como un sueño. Sí, había unha rea, como decimos, unha rea de coches, e, bueno, éramos unha cousa, todo o mundo pendiente de nosotros,
todo pendiente, logo ali nos daban roupa a medida para escoller, vestíndonos, preparando cada un su equipito de roupa, porque íbamos prácticamente co posto, e volvemos con un montón de roupa para a aldea, todos. E dali viñamos por Lugo, en Lugo, non recordo se foi o Concello de Lugo quen foi que lle deu unha comida ali en Garabolos, nun restaurante que había onde está a estación de servicio, unha comida máis impresionante, non? Aquilo xa foi o primeiro impacto, que os rapaces ali, de repente que se ven servidos por camareiros, rapaces e rapacillas, non? Aquí un plato e outro plato, acostumados ás patacas, a touciña, aquilo de repente, aquilo, que é isto, que é? Nosotros non o asimilábamos, son cousas que che van sucedendo no viaxe que tú nin te esperabas, nin sabías, nin no dabas ese milado, era como un sueño, estabas vivindo como un sueño. O primeiro día xa houve un pequeno fallo que se sonou rapidamente, que quedamos sin unha miga de pan, porque o único que comían era pan, porque pan blanco, porque eso sí, non viñamos acostumbrados de ver pan blanco de cote, non? Puxeron unhas cigalas, pois os nenos en principio quedabanse así cortos, e non as collían. Dice, probade, hasta, non. Digo, bueno, e por que non as queredes? É que son uis arañois cuas patoas. É dicir, na fala deles, na fala do Ancarés, que vai xa case que perdido, pero un Ancarés moi bonito, dice, pois son unhas arañas grandísimas, unhas patísimas, tremendas. E claro, como a araña non se come, pois isto non se come. O sea, nosotros o que é o mundo exterior, aparte daquelo que había ali, pois non o conocíamos prácticamente, non sabíamos que existía. Cando sabíamos algo da xente que estaba fora e que facía comentarios, pero era o único que sabíamos. Ao chegar a Coruña, chamoulle a atención, dixo, oi, mira aquí, todas as casas están achegadas, é dicir, todas as casas están pegadas unas a outras, o sea, non tiñan o concepto de casa, dunha casa pegada a outra, e a outra, e a outra, e a outra, o que é as manzás, non? Entonces dice, mira, aquí as casas están achegadas, non están solas e tal. Bueno, viñeron a Coruña, meteronse nun colexio, aí todos boa cama recibiron, todo gratis, xa. Os que tiñan problemas, por exemplo, amigdalitis, problemas de amígdalas, problemas de catarros, problemas nasales, moitos médicos da Coruña colaboraron gratuitamente e os atenderon, sin cobrarlles nada. Enterábanse polo periódico, chamaban, este que ten amigdalitis, enviarmo a mí que vou mirar o que tiña, colaboraron. Toda a xente que colaborou naquelo, que foi infinidad, e en aquel momento nosotros pois ningún reconocimiento, ningún agradecimiento, porque, a ver, non sabíamos o alcance da cousa, nin o que significaba, pero sí, co tempo nos damos cuenta de que houve moita xente mobilizada, moita xente que estuvo dispuesta a axudarnos, a ofrecernos o que tiñan. O máis interesante era o mar. Cando viron o mar, saíron do autobús, pero como todos correndo, preguntaron se podemos meter na auga, está un pouco fría de auga. Bueno, pois veña, quitad vos os pantalones, quedaron en calzós e meteros todos na auga. Ali estiveron que hubo que case tirar deles para sacarlos. Cando vimos o mar, os chavales, claro, en roupa interior, sin bañador, aí todos tirándonos auga uns outros, logo de repente nos dimos cuenta que a auga era salada, e claro, e uns choraban, outros leíamos da maldade ver a outros chorar, e bueno, que pasamos estupendamente bien. Precisamente naqueles días nos que os nenos pisaban o mar, outro home pisaba un territorio virxe para a humanidade. Neil Armstrong e Buzz Aldrin alzaban a bandeira estadounidense na superficie da Lúa. Eu non me imaginábame pois, como ver un pozo dos do pueblo que para regar o campo, teñemos aí uns pozos e eso, pero cando vimos aquilo sin final, pois a verdad que estábamos asustadísimos. Para pasarnos do barco a barquitas pequenas, pois vamos todo o mundo colléndonos e eso porque estábamos asustadísimos. Dicimos, aquí caemos e non salimos máis. De repente, pasar a beira-mar, pois quedaron maravillados, pero maravillados aproveitando todas as ventaxas da civilización, ímos chamarlle así. E o de darlle o botón da luz unha e outra vez, a ver o cendía apagaba, e darlle a villa para que salir a auga era unha cousa constante. Durante varios días os nenos puideron gozar da xenerosidade de todas aquelas persoas que se ofreceron para facerlles pasar unhas vacacións inesquecibles. Outro sitio onde os levamos tamén foi ao cine. O cine non sabía o que era un cine. Cando viron o cine por primeira vez quedaron moi impresionados, non? Sobre todo había unha rapaciña sempre que
que estaba moi sorprendida como os coches podían rodar por riba dunha sábana, non? É lógico, algo que non viche nunca, e tú te ves unha pantalla tan grande delante con unha serie de, bueno, que é unha película, pois tú imaginas realidade, tú non estás pensando que é algo que te está enviando a través dunha cámara. Entonces, claro, según o que hai nunha película, os efectos especiales, todo eso, pois claro, a impresión de uns chavales, de uns críos, que pensan que o que están vendo aí detrás é unha realidade, pois xa te podes imaginar. Reaccións instintivas de botarse para atrás ou dun coche que viña ou do tal, de defenderse daquela pantalla que parece que invadía os asientos onde eles estaban sentados, o sea, claro, para eles era unha cousa. Despois de varios días na costa, os 50 nenos ancareses volveron ás montañas cunha experiencia que os marcaría para toda a vida. Eles marcharon para lá e despois non sei que pasou, pero co tempo entereime de que a impresión había sido tan grande que pouco a pouco decidiron tamén cos anos emigrar. Había que ir a buscar o mar outra vez. A partir dese viaxe a Coruña, que para min foi unha gracia especial para aqueles nenos que foron e tal, 50 e tantos foron, pois foi unha gracia especial porque a partir dese momento eles estaban ansiosos porque chegara o momento en que un día puderan marchar. Todos os que vivimos aquela época, pues, queríamos vivir algo máis, porque a partir daquela excursión sabíamos que había outro mundo, sabíamos que había outra cousa. Despois de varios anos de afastamento, Donís por fin conseguiu a súa estrada, e os seus veciños pasaron a formar parte daquela civilización que os relegara ao esquecemento. Chegada da carretera foi, sin duda alguna, o máis importante que pudo ocurrir en 20 siglos. En 20 siglos. Cando as máquinas, as excavadoras viñan avanzando hacia... a xente pasaba xente que non podía ir a traballar e tal, pasaba horas e horas e horas mirándoas, sin duda alguna, tomándoas como un exército de liberación. Cando realmente chegou o primer coche, por exemplo, o panadeiro, pois subeu todo o mundo, todo o pueblo subeu a carretera, pois miraban o coche, daban voltas alrededor, e parecíalles aquel coche, parecíalles pois un rei mago que viñera do Oriente, que lles trouxo, pois eso. Ya non se acordaban nin do precio do pan, nin da panada que compraban, nin de nada. Se lograron carreteras a la capitalidad municipal, desde San Román hasta la Campa Labraña, se convirtió en pista la carretera que ya existía entre Castillo de Doiras y Piornedo. Se abrió luego una carretera desde Navia de Suarna. Se llevó la luz, se llevó el agua, se llevó el teléfono a la comarca. Y esto trajo beneficios para la zona, pero también tuvo sus contras. Aumentó la afluencia de turistas y de visitantes, algunos sin escrúpulos. As comunicacións, aparte de ser indispensables, fan un poquinho máis a xente un poquinho máis retorcidilla, non? É dicir, porque por as comunicacións ven o bon e ven o malo tamén. Un pouco máis de individualismo, un pouco máis de egoísmo, un pouco máis de desconfianza, un pouco máis de... non? O sea, algo sí, algo transfórmase. Non hai a confianza que había na xente. Agora non pode ter confianza. Dicen aquí, bestia que non conozas non a cojas, porque pode estar brava e dar o patada. Y por otra parte esto ayudó a que la gente se marchara de la comarca. Como es lógico, tienen derecho igual que los del resto de la provincia de Lugo. Y lo cierto es que al llegar los coches allí, muchos aprovecharon para marcharse especialmente a Bilbao y a Barcelona, donde fueron centenares las personas de Ancares que establecieron sus nuevos hogares. Pero unos descensos de población moi fortes, consecuencia de que as carreteras abriron vías de comunicación, coñeceron o que había máis alá de Becerreá e de Navia e todo por aí adiante, cambiaron de opinión e emigraron. Nos anos 60, con os plans de desenrolo económico e social da época de López Rodó, os tecnócratas, etc., pois foi cando comenzou a xente a marchar ao taller de pintura da chapa da Xat de Barcelona, foi cando entraron na casa as neveiras, os frigoríficos,
as televisións, os 600, pois nesa revolución axudou a que marchara dala a xente. Encontrámonos no Centro Galego de Barcelona. Nos anos 60, miles de galegos chegaron á cidade condal coa esperanza dun futuro mellor. Moitos deles proviñan dos Ancares. Hoxe, aqueles veciños esquecidos viven e traballan nunha cidade plenamente cosmopolita. Moitos deles formaron unha familia e lembran con certa morriña a súa infancia e xuventude na Serra dos Ancares. A xente de ali é super traballadora, super honrada, a xente se axuda moito uns aos outros tamén, incluso aquí na ciudad, cando viñeron os primeiros, se apoiaban moito tamén entre eles, xente moi traballadora, e lógicamente tiñamos uns callos nas maus que aquilo era prácticamente a nosa identidade, que éramos xente traballadora, non? O espírito de sacrificio é unha carreira, é mellor que unha carreira. E dice, coño, os chavales nacidos na gran ciudad son... Que va, son máis listos aqueles. Son máis listos aqueles polo espírito de sacrificio que teñen. Aqueles chavales, mandalle fregar, mandalle picar, mandalle... E supérense. A maioría superáronse, son ricos aquí. Cando vim para Barcelona, o traballo que daba, aquilo me parecía que non era traballar, me parecía moi pouca cousa, e tal. Igual co frío. Eu vi aí que a xente que iba con jersey, con camisa así, e un mangas de camisa, e digo, pero cando chegou o inverno aquí? Que aquí iba a chegar, claro, unha diferencia enorme. Eu viña de facer traballos no campo duros, ao frío, con muchísima neve, con mucho frío, e eu, aquilo para mí, nunha casa con calefacción, aquilo para mí era como un lujo, como estar nun hotel. Entonces, recordo que unha vez entrei a traballar nunha peluquería, cando cheguei, e díceme o dueño da peluquería, sale a buscar el ascensor para esta señora. Yo que non había visto un ascensor en mi vida. Vexo pasar o tren e vía pasar un vagón, pim, pam, outro, e digo, e isto? E eu digo a miña irmá que viña sentada lá no autocar, digo, Carmen, digo, mira, cuantos coches enganchados grandes un no outro, non señales nena que esa outra. Quiero que pases el aspirador, limpies la casa y todo eso. Vale, muy bien. Yo, claro, me daba vergüenza preguntar y decir, ¿y esto qué es? Y cuando se fue ella, digo, ¿y qué narices es un aspirador? E tiñamos que coller o metro. Madre mía, a mí cando me levaron ao metro, digo, e isto que é? Isto que é? Dios mío, había tanta xente, digo, eu aquí, madre mía, eu aquí, voume a perder, cando teña que ir sola, que farei eu aquí? Aqueles chavales recibiron unha formación bastante, en fin, limitada, deficiente e tal, pero debido, sin duda alguna, ao interés, a voluntad titánica que teñen debido, sin duda, a esa dureza con que foron criados e tal, todos eles marcharon ao moi pouco tempo, se pode decir, con 97%. Entón, claro, aí sí que notei tamén esa falta dentro de non ter unha preparación mellor. Aos 15 anos deixaron colegios, ao graduado escolar, e así que despois, cando viñen a Barcelona, pues tuven que estar estudiando constantemente, traballando e estudiando, non? Pero eu añoraba a familia. E eu choraba todas as noites por estar onde a abuela, por estar onde a miña madre, por estar onde o meu padre. A noite tiñamos gana de xuntarnos, de estar todos xuntos. E agora, eso xa non existe. Cada un vamos máis ao seu. Estamos acostumbrados, xa todos vivimos afora, cando vamos ali, levamos o ritmo daqui, e xa cada un vai ao seu, é moi diferente. Eso botou a faltar moito. Hoxe os Ancares contan con varias estradas que permiten a chegada de calquera vehículo. Con todo, Donís e Piornedo son hoxe aldeas prácticamente desertas. A alta emigración e o embellecemento da poboación está ameazando seriamente o futuro destas aldeas, que contan cun dos maiores tesouros culturais e naturais de toda Galicia. Un tesouro que está de novo ameazado polo seu peor inimigo, o esquecemento, que está a causar grandes estragos na arquitectura e na cultura da zona. O problema do despoboamento do ámbito do rural pois está exacerbado nestas zonas. Esas zonas perderon moita poboación nos últimos 50 anos
é moi complicado revertir esa situación, pero temos que poñer en marcha políticas que frenen esa tendencia de despoboamento e incluso que xeren unha certa volta a ese medio. As casas de Pionedo tenen a súa pallofa, que nas resto das aldeas me quedan moi poucas ou casi ninguna. E aí en Pionedo se siguen conservando, porque a Xunta lle estuvo botando unha mau para o mantenimento, senón tampouco estaría. A arquitectura non se pode conservar ailladamente do resto do que pasa ao seu redor. Se queremos conservar unha arquitectura e mellorala, temos que mellorar as condicións de vida da xente, temos que mellorar as condicións de produción da xente. O problema que ten agora a montaña galega é o que ten os Ancares, é o que ten Galicia neste momento, que é o envellecemento da poboación. Non é xente para as cousas adiante. Incluso alguén que quixera montar, digamos, un conxunto de turismo de calidade, etc., non atoparía xente suficiente para facer historia. Non quedan as aldeas vacías, porque se me quedan as aldeas vacías e non hai ninguna explotación agrogandeira, é algo complicado, porque é moi complicado aquí nun concello como o noso de Cervantes fixar población, moi complicado, é complicado en cualquier lado de España, pero é que aquí, nun entendimiento como o noso, con 98% de natura, que non se pode montar ningún tipo de industria, ni sin parque eólico, ni nada de nada, e claro, o problema é os ingresos de onde ven. Se non se ayudan nas distintas administracións, a verdade é que estes ayuntamientos que estamos despoblándonos agigantadamente, vai ser difícil incluso aguantar os servicios básicos. Industrias ali non pode haber porque sería terrible meter unha industria que non sea algo gandeiro ou grandes naves, non se pode facer. Pero a pequena, mediana agricultura, a pequena e mediana gandeiría sí pode funcionar moi ben. É perfectamente compatible, non só compatible, senón é necesaria para conservar toda esa riqueza natural que hai ali. As políticas neste momento se dirixen a tratar de conservar esa presencia humana e incluso tratar de revertir na medida do posible ese despoboamento, basicamente creando oportunidades, as oportunidades económicas que poden existir nesas zonas, que dependen moito aínda do sector primario. Ancares, para que a xente non marche dali, necesita postos de traballo. Eu estou convencido que no momento que haya suficientes postos de traballo xa ninguén se vai para Barcelona, ni para Bilbao, ni para Francia, quedarán todos ali. Pero hai que axudarlles tamén. Os Ancares é unha das maiores reservas naturais de Galicia e tamén un refuxio para a historia e a cultura da nosa comunidade. Non debemos permitir que este tesouro natural e histórico sucumba ante o paso do tempo. Debemos loitar para que este lugar permaneza na memoria de todos os galegos, porque se esquecemos os Ancares, tamén estaremos esquecendo a nosa propia historia e identidade.